Pladesapu, a Plataforma pola Defensa da Sanidade Pública, estará presente na Feira do Viño para recadar firmas entre os visitantes e veciños da comarca en apoio á proposición de lei que pretenden levar ao Parlamento galego para a defensa da sanidade pública. Unha iniciativa de carácter legislativo que xorde a raíz dos recortes que se están a facer na área sanitaria galega. Está recolle a todas as plataformas de Galicia baixo esa plataforma SOS Sanidade Pública. Ten unha exposición de motivos, tal como exixe a lei, e un texto articulado de proposición de lei de 4 artículos, todos interesantísimos e importantísimos, pero decir, de primeira entrada, que nese artículo 4 está, digamos, é donde o problema local que nos temos ca área sanitaria e a nosa autonomía está reflexado en ese artículo 4. O que pide é o mantemento dun servicio sanitario gratuito, o dereito á saúde igual para todos e a capacidade de resolver desde os distintos niveles da asistencia sanitaria, tanto primaria como especializada, pois todos os problemas. En definitiva, os profesionais o que queremos é que a sanidade pública se mellore. Sabemos que é mellorable e queremos que se mellore, pero o que non queremos é pasar a ter unha sanidade de segunda, a deixar unha sanidade pública tipo beneficencia e que unha sanidade primeira de todo aquel que poda facer un seguro paralelo ou directamente pagar a súa asistencia. Iso é o que estamos a denunciar, iso é o que está en xogo e iso é o que intenta evitar esta iniciativa popular, polo que ben seguro contaremos ca colaboración e ca firma de moitísima xente. Para levar a proposición da lei ao Parlamento necesitarán 15.000 firmas. Pladesapu tratará de recoller parte das que lle corresponden no recinto feiral o vindeiro domingo, día na que os veciños e visitantes se poderán achegar ao seu stand e apoiar a iniciativa. Na recollida de firmas estaremos o domingo explicando a xente moi cercanamente pois o porqué desta iniciativa popular e pedíndolles a súa firma pois cos datos que hai que poñer para que seña digamos legal en apoio ao que aquí vimos a demandar. Eso, o domingo, insisto, a xente aquí enchantada nos verá no recinto feiral falando cos veciños e veciñas e facendo esta recollida. Esperamos poder contar bueno, pues ali onde nos vexan, que estaremos ca nosa pancarta para que nos sitúen. O recinto está moi cheo de cousas, non? Entonces, esperemos que a xente se acerque a nosa mesa e colabore en esta firma. Por outra banda, para sensibilizar aos cidadáns e aos responsables políticos municipais, solicitarán o apoio a través de mocións dirixidas a todos os concellos da área sanitaria de Monforte, entre os que se atopa Chantada. Xa tivemos unha conversa persoal co alcalde e nos mandou que se remetira. Lóxicamente ninguén lle preguntou cal era a súa postura, simplemente vamos a entrar a moción en apoio a esta iniciativa legislativa popular para que sea levada a pleno e se tomen os acordos que pedimos, non? Ou polo menos haxa un pronunciamento político desde os grupos hacia os acordos que nos solicitamos. Manifestar o apoio do Pleno do Concello á iniciativa da proposición de lei impulsada pola plataforma e dar traslado do mesmo á presidenta do Parlamento de Galicia. Tamén se solicitará na moción animar aos veciños e veciñas do Concello a colaborar coa iniciativa, así como intentar que a Xunta de Galicia e a Consellería de Sanidade garanta a sanidade pública como servizo universal, gratuito e de calidade e a manter a xestión pública directa do servicio sanitario. O señor alcalde de Chantada xa ten coñecemento vía telefónica de que este documento lle vai a chegar para que o leve a pleno se así o considera e, bueno, e sea sometido á votación dos grupos que conforman digamos, o grupo municipal deste concello, non? Unha medida que se sumará a outras moitas que levará a cabo a Plataforma pola Defensa da Sanidade Pública, entre os que se inclúen numerosos movementos de información cidadá.